O virus do papiloma humano é unha infección de transmisión sexual. Existen máis de 200 tipos. Algúns poden causar, por exemplo, verrugas, pero outros están relacionados co cancro de pene, de vaxina, de ano ou de garganta. Moitas persoas contáxanse deste virus sen sabelo, porque na maioría dos casos non presenta síntomas e incluso pode desaparecer por si só. A mellor forma de prevención é a vacina do virus do papiloma humano, que está recomendada antes de iniciar as relacións sexuais. En España é gratuita e está incluída no calendario de vacinación. Ademais, o uso de preservativo masculino tamén reduce o risco de contagio, pero non o elimina completamente, xa que o virus do papiloma humano pode afectar a áreas que non cubre o preservativo. Sin embargo, o preservativo femenino, ao cubrir toda a parte exterior da vulva, é máis efectivo na protección. Ademais, tamén é clave facerse revisións xinecolóxicas e urolóxicas periódicamente, xa que nos axudará a detectar calquera infección a tempo.